O Día das Letras Galegas estenderase durante todo maio na Pobra. Diferentes actividades para todos os públicos encherán de cultura este mes con especial protagonismo para Luisa Villalta. Maio é o mes por excelencia das letras e para conmemoralo da mellor forma posible o Concello da Pobra do Caramiñal amplía o seu catálogo de actividades a todo o mes. A poeta Luisa Villalta é a homenaxeada deste ano das letras galegas, polo que terá unha presenza destacada nesta programación. Vamos a ter propostas musicais, propostas literarias, xogos populares, teatro, o sea que é unha axenda de maio moi variada. Este ano tocalle a Luisa e eu creo que se merece pois unha programación, unha boa programación, non? Traemos, penso que unha programación atractiva, que conta con actividades xa consolidadas, pero tamén incorpora novidades, non? Unhas novidades que, bueno, vamos a empezar con elas. O que queremos é que vayan medrando ano a ano, pero, bueno, a ver como sale este ano. De un xeito que se enseña un pouco como é a nosa cultura e a nosa tradición. Para o que se mobilizou o tecido asociativo para que chegue á sociedade o que se fai pola cultura no ámbito local. A programación arrancou onte co Festival de Tradición en Luisa Villalta e segue este venres coa apertura da exposición do 18º certame Isaac Díaz Pardo ás 12 da mañá na Casa de Cultura. E esa mesma tarde, ás 8:30 da tarde, proxectarase no Elma o documental Voces da Conserva. Saímos para o 14 de maio e aquí temos un xogo de letras galegas que se titula Maravillas de Galicia. Está impartido por Barafunda e está enfocado a todo o alumnado de primaria, que son máis de 300 alumnos os que van e alumnas os que van participar neste xogo. Despois xa nos imos ao 16 de maio ca presentación do libro que decía a concelleira de Esperanza Mariño, que é As escumas da letra. É unha biografía de Luisa no que Esperanza Mariño fainos unha descripción de toda a súa obra, así como un pouco a biografía de Luisa. Isto vai a ser no auditorio ás 8 da tarde. E o propio venres 17, Día das Letras Galegas, o epicentro da actividade será o Cantón da Leña. Imos a facer como unha especie de feira pequeniña. Imos este ano a introducirnos por primeira vez. Imos a ter diferente, música tradicional e bailes tradicionais, imos a ter postos de restauración, algún postiño de artesanía, e aquí é onde temos a colaboración das diferentes asociacións culturais que hai aquí no Concello. A feira vai a estar desde as 12 do mediodía hasta as 3 da tarde. O día 18 regresan os xogos populares a partir das 5 da tarde no Parque do Castelo. Xa o día 26, Bradomín Teatro representará unha residencia con moita marcha ás 8:30 da tarde no Elma. E por ese fin este maio cultural, o xoves 30 coa presentación do libro Fora de xogo de José Luis Baños, obra gañadora do 6º premio Carlos Mosteiro, acto que se celebrará ás 12 da mañá no auditorio do Museo Valle Inclán.